A terceira edición do Gran Premio Triatlón Pobra do Caramiñal chega esta fin de semana. A proba que organiza a Asociación Deportiva Paralelo 42 terá lugar o domingo 8 de setembro ás 10:30 da mañá. Este es un triatlón que ya está catalogado como uno de los mejores que está en Galicia, no por lo decimos nosotros, sino por la repercusión mediática y en redes sociales que está teniendo. Este año tenemos atletas, la verdad, como igual que los otros años, pero este año quizás lo vemos un poquito más fuerte. Nesta edición, case 300 atletas disputarán 750 metros a nado, 20 kilómetros en bicicleta e 5 kilómetros correndo a pé. Un percorrido que terá lugar no centro da vila, xa que desta forma o espectáculo está asegurado. Nunha praia urbana como é a dos Areos, que poucos concellos poden ter unha como ela, seguimos cun percorrido en bici pola zona unha das zonas máis turísticas do concello, que é a zona do Maño, da Lombiña, e despois toda a fachada marítima do concello. Dende o concello tamén destacan que serve como escaparate turístico. Unha maneira, un escaparate importantísimo para o noso concello de que se vexan os valores que nos fan estar aí como un municipio de interese turístico. Os primeiros clasificados gañarán un premio metálico de hasta 1.000 euros e como novidade haberá un premio de promoción ás promesas galegas de 500 euros. Este triatlón é o terceiro ano, os 2 anos anteriores foi un acontecemento deportivo de primeiro orden, creo que todo o mundo lle compensou as pequenas molestias que se puderon ocasionar. O Concello da Pobra quixo pedir desculpas á veciñanza polas molestias que poidan causar os diferentes cortes de tráfico que comenzarán a partir das 9 da mañá do sábado. Tamén piden aos veciños que animen aos atletas.